Non, xustamente eu creo que aí o que temos que decir, hai neste momento toda unha mirada a eso que se chama Galicia baleirada, España vacía, que é unha mirada que ten unha componente moi interesante en términos emocionais, que pode ser moi creativa se sabemos aproveitala, pero que se basa fundamentalmente nunha especie de lembranza romántica de cando éramos novos. Todos tiñamos unha aldea, todos vimos do mundo rural, todos... Bueno, e os historiadores non temos esa mirada, nin as historiadoras. O sea, tamén temos a componente de mirada, pero o que queremos é, e sobre todo neste caso e con este diseño de historia aplicada, o que queremos é coñecer para, digamos, para desenvolver. Non é o recordo paralizado de vestixios, de imágenes do pasado, do ferro da cociña, de cando éramos novos, cando poñemos os calcetís brancos. Non é eso, é unha cousa diferente. É saber de que son capaces as aldeas, de que foron capaces as aldeas, intentar explicalo, porque levamos anos, máis de 30 anos, máis de 40 anos en Instagram intentando explicar isto, manexando o territorio. Que capacidade de innovación tiñan, que capacidade de modificar e de ter un espacio que mesmo a toponimia nos di que estaba perfectamente ordenado. É certo que eran lógicas diferentes, é certo que eran tempos diferentes, é certo que había outro tipo de servicios, de demandas, de expectativas, todo eso é verdade, pero en términos ambientais e en términos de organizar o territorio e de manexalo, de aproveitar a súa enerxía, de que eso sexa sustentable e de traballar en términos orgánicos, o pasado é imbatible. E os restos dese pasado e o coñecemento dese pasado e o que aínda sabemos de como se facía é imbatible. É dicir, é evidente que aproveitar a forza dos ríos para producir enerxía sabíase facer. E facíase dunha forma moi coherente. En regatos, con muiños de aire, de vento e con muiños de maré. Bueno, pois eso... con novas tecnoloxías é reproducible a outra escala, non contaminante, sustentable. Bueno, pois igual que este exemplo sirve para explicar isto, se pensamos en como se manexa un territorio amplo, en vez de arder, ou de estar sin utilizar, ou de estar a bravo, como sería en Galicia, sino para sacarlle un produto, está habendo iniciativas, hai comunidades que o están facendo, teñen moitas dificultades e nós o que queremos é axudar nese camiño. Como? Pois para empezar demostrando que esas propias comunidades, esas aldeas, xa teñen no seu pasado e no seu coñecemento acumulado a capacidade para facelo. E que eso non é volver atrás, sino que é aproveitar o que se sabe. E iso mesmo en ciencia, mesmo, en fin, nas redes, esa frase de que camiñamos a lombos de xigantes, quere decir que o que facemos ten que ver co que soupemos e aprendimos, ¿no? E iso é o que queremos traballar. E nese sentido tamén é importante, ¿no?, como recuperar ou dignificar tamén todos esos saberes que foron esquecidos, ¿no?, e de alguna maneira subalternizados en función de discursos hexemónicos, porque se facer un análise, ¿no?, como moi amplo, digamos, dese pasado, das grandes fendas que se dan co proceso de revolución verde e o franquismo, ¿no?, que racha un pouco con ese proceso máis orgánico, ¿no? Exacto. Digamos, nestes últimos tempos. Claro, pode explicarlo moito mellor David, que lo estudiou moi ben ademais, pero xustamente tamén darlle historicidade ao pasado. O pasado non é un tempo tradicional no que todo o que é anterior a hoxe é o tradicional. Non é verdade. O pasado ten un montón de etapas distintas onde suceden cousas que van nunha dirección, que logo cambian, hai fendas, hai rupturas, e rematar xustamente coa forma de manexo orgánico foi un proceso bastante agresivo. Aínda non se conseguiu. E aínda non o conseguiron de todo, precisamente. En fin, David sí, no, aquí en xeral, no conxunto de España e en Galicia tamén, temos un problema un pouco coa memoria dese pasado, non? Un pouco entroncando coa túa pregunta de antes e coa resposta de Tito, o pasado non é nin peor nin millor, é diferente. E ese coñecemento desa diferencia é moi relevante. Pero nós temos un problema. Cando falamos da nosa memoria do mundo rural, o sea, somos un país no que todos somos de memoria campesiña, de memoria labrega, pero a inmensa maioría de nós xa non nos somos, e en moitos casos nin sequera os nosos pais, e temos efectivamente unha memoria idealizada dese pasado, pero é moi relevante decir que esa memoria idealizada dese pasado
está construída sobre un momento no que esas sociedades campesiñas do pasado estaban destruídas, están destruídas, están desarticuladas por un feito histórico que non podemos negar, que a guerra civil e a dictadura, sobre todo os 20 primeiros anos da dictadura, ¿no? Entonces, nos entendemos ou interpretamos como sociedade o que pasou nos últimos 30-40 anos dende un recordo dun rural que non era o rural do século XIX, nin era o rural dos primeiros 30 anos do século XX, onde había unas sinerxias entre as comunidades e o territorio, entre as familias e as comunidades que aportan un coñecemento moi relevante, non? E era unha sociedade moi productiva, era unha sociedade evidentemente con problemas, non se pode idealizar, pero unha sociedade, digamos, con unha capacidade moi relevante para xerar excedente económico, para xerar dinámicas de integración mercantil, en algunos casos moi importantes. O caso que vamos a estudar en Laíño é un exemplo evidente desto. É dicir, non se trata de sustituir unha memoria negativa por unha memoria idealizada, se trata de historizar, é dicir, de situar as transformacións e os cambios e os procesos na súa xusta medida.